cando a xente está comprando peixe, a carne, o pan. Nos entramos a veces un collariz, material cheo de sangre, a veces de enfermos, incluso infectos contagiosos. A ambulancia de Baiona ten a base a carón do mercado municipal. Os traballadores din que está sen desinfectar, polo que ás veces teñen que pasar co material usado por entre os postos da carne do peixe. A ambulancia do 061 de Baiona leva desde marzo sen desinfectar. É só unha das irregularidades que denuncian os traballadores que atenden este servizo. A ambulancia do 061 que dá servizo Valmiñor ten a súa base aquí na rúa, a carón do mercado municipal. Isto implica que non se poda desinfectar tal e como exixe a normativa. Que dende marzo, aproximadamente, levamos a ambulancia sin desinfectala. Limpeza, home, paixe o esencial, porque non somos conscientes de que levamos a xente, nenos, persoas maiores, entonces intentamos limpalo dentro do posible, pero claro, hai cousas que non se poden limpar na vía pública. Nos temos que sacar a ambulancia completamente, que sacar a camilla para fora, vaciar os mobles toda a ambulancia e pouco a pouco limpando e desinfectalo. Eso dende marzo non se fai. Ademais, os seus 6 empregados usan para descansar este local no terceiro andar do propio mercado, unha oficina do concello que non saben por que razón a administración local cedeu a empresa concesionaria do servizo de ambulancias. Aquí comparten piso coa Asociación de Amas de Casa, do Clube de Pesca e da Aula de Informática. Para acceder a estas instalacións deben atravesar todo o mercado municipal entre os postos de peixe, carne e verdura. Simplemente un sitio onde podamos chegar rápido a ambulancia e lavala dentro, non pedimos moito máis. E non ter que pasar con instrumental sucio dentro dunha farmacia, dentro de xente, dentro dun sitio onde están vendendo alimentos frescos e o aire, ademais, que non están tapados. Pero aínda hai máis, porque a limpeza do material sanitario, ás veces con restos de vómitos ou sangue, faise aquí, no baño que comparten con todas as asociacións que empregan estas instalacións municipais. Ir ao baño das mulleres, e limpiar o material, deixar o tema máis limpio posible, traernos o material aquí a secar, e bueno, metelo aí en esa esquina onde vedes que tamén compartimos o local coas botellas de oxíxeno, o material de reposto. Estas irregularidades están xa en coñecemento das autoridades sanitarias e da Inspección de Traballo, que xa emitiu varios informes. Os traballadores consideran que é o momento axeitado para tomar medidas, porque se están a negociar os pregos para unha vindeira concesión.